Bueno, tal como vos dixo Mara, vamos a iniciar, bueno, vamos a hacer esta webinar onde vamos, pois eso, explicar como incide o Euribor na evolución das cotas no cálculo das cotas dos préstamos e como esa suba das cotas do préstamo pode levar as empresas a ter que iniciar un proceso de estructuración para poder facer fronte ao pago desas débedas. Bueno, ademais tamén, vamos a facer unha introducción do que son os servicios de GAPE Responde e un pouco para eso, para que saibades que diferentes liñas nas que actuamos. Bueno, vamos a continuar con os servicios de GAPE Responde. Bueno, como vedes, hai dúas liñas de actuación, consulta rápida e asesoramento en liña. A consulta rápida basicamente pois resolver unha dúbida que vos poida xurdir e resolver pois eso, coa axuda dunha persoa experta no tema. Despois, o asesoramento en liña xa supón unha labor de consultoría con bastantes horas implicadas no servizo e o que persigue, pois eso, resolver unha medida ou resolver unha situación dentro do ámbito financiero, que é a nosa especialidade, e eso, pois poder resolver unha casuística que se produza na empresa e poder solventar bien. As 4 medidas que compoñen pois son financiación de débedas, débedas comerciais, planificación de obrigas fiscais, financiamento bancario, sistema de cobro, liquidación de operacións comerciais. Todo co obxectivo de acadar un resultado dentro da casuística que nos poida xurdir dentro destas 4 liñas que non teñen que ver máis que con esas circunstancias que nos poden acontecer no ámbito económico e financiero no momento de xestionar a nosa empresa. Afrontar débedas a corto plazo, desenvolvendo unhas ferramentas como o equilibrio e control da xestión, atender con éxito os pagos que nos veñan por parte da Axencia Tributaria, toda a casuística que se poida dar nunha empresa en canto á xestión económica e financiera do negocio. Por o financiamento, todas esas medidas. Por exemplo, na casuística concreta, pois un autónomo que precisa controlar a súa tesorería e desenvolver unha ferramenta de xestión, pois, máis que nada, pois, para levar un control de cobros e pagos mediante o desenvolvemento desa ferramenta. E, pois, recibir unha inspección fiscal, pois, levar o procedimento para atender con éxito os pagos coa Axencia Tributaria dadas as inspeccións. É dicir, todo tipo de situacións que se poidan dar na empresa no ámbito financeiro que precisen depois de un asesoramento experto, asesoramento en liña, como decíamos, e que axuda as empresas pois a resolver as súas necesidades de xestión. E dito isto, unha vez explicadas as diferentes liñas nas que nos movemos no ámbito financiero dentro do IGAPE Responde, pasamos á presentación do tema de día. Como vos decía ao principio, ten que ver co feito de minimizar o impacto que supón a suba de Euribor. Se lemos a prensa, vemos como, se temos lido a prensa nestes últimos meses, vemos como o Euribor, en base á política monetaria, a subida de tipos desde o Banco Central Europeo, ven a provocar unha subida de Euribor moi importante, de forma, digamos, exponencial, nos últimos 12 meses, evidentemente, iso vai supor en moitas empresas dificultades para afrontar eses pagamentos que obedecen a esa revisión da cuota en base a ese novo índice da referencia Euribor. Aquí vamos a explicar un pouco como, en termos cuantitativos, como incide esa subida do Euribor nas nosas cuotas e despois o proceso de estructuración para minimizar o impacto que poida supor esa subida do Euribor e, polo tanto, un incremento notable nas
nas nosas pulgas. Bueno, aquí, vedes ese gráfico que fala por si solo. En abril estaba, o Euribor estaba a cero e neste momento, pois, no mes de febrero, pechou a 3,53. Evidentemente, en menos dun ano, pois, subiu 3 puntos porcentuais e medio, que é unha barbaridade. Como vos dicía, un crecemento exponencial. Eso vai incidir nos préstamos a tipo de interés variable, vai supor pois un incremento da cuota no momento que se revise pois moi considerable, e iso vai poder provocar nas empresas certas dificultades para afrontar eses pagamentos. Evidentemente, esas cuotas actualízanse en base a ese novo índice de referencia, Euribor, e, polo tanto, o novo tipo de interés aplicado na cuota vai supor, pois, un pago de cuota mensual máis elevado do que se tiña ata o momento e, polo tanto, a nivel anual, pois, unha cuantía moi considerable. Bueno, aquí vemos un pouco a fórmula na que se define esa nova cuota que vai estar en función dunha cantidad nominal, o sea, vai estar en función dunha cantidad anual pendiente de pago, o sea, a cantidad pendente de pago da amortizada débeda e o número de meses que quedan ata a amortización da débeda, ata a amortización do saldo vivo de deuda ao final, e despois un tipo de interés efectivo que vai ser o resultante de sumar o índice de referencia Euribor, que está establecido no noso contrato, máis o diferencial que se teña pactado coa entidade financeira. Por exemplo, se temos que actualizar, por exemplo, no mes de marzo, a cuota hipotecaria, teríamos que sumar o índice de referencia que tivera cotizado, no mes de marzo ou mes de febreiro, que se hubiera cotizado o índice de referencia Euribor, nese mes máis o diferencial. Claro, poñendo un caso de un diferencial de un 1%, máis ese índice de referencia Euribor, 3,53, se tiveramos que revisar con respecto a febreiro de 2022, que cotizaba Euribor a menos 0,335, o sea, en terreno negativo, pois a un importe de débeda pendente de amortizar de 150.000 euros con un plazo de 25 euros, máis ese 1% diferencial, pois o incremento da cuota mensual pasaría de 542 a 836, é dicir, 293,80 euros máis o mes, que traducidos que pasado en termos anuais serían máis de 3.500 euros o ano de incremento da cuota do préstamo. Simplemente por ter actualizado o tipo de interés efectivo do noso préstamo, tendo en conta o novo índice de referencia Euribor fronte ao que se cotizou un ano antes. Se a revisión fora semestral, pois se tería en conta, evidentemente, o Euribor a agosto de 2022, que nese caso xa estaba en terreno positivo, concretamente 1,249. Esa actualización pasaría dos 654,12, que se estaría xa tendo de cuota, dado ese umbral do 1%, e ese importe pendente de amortizar, pasaría aos 836,65, un incremento de 182,53 euros, que suporía máis de 1.000 euros de importe. Evidentemente, estes incrementos, claro, a simple subida do Euribor vai supor pois que as nosas cuotas pois incrementen dunha maneira considerable, que dé lugar a que as empresas pois teñan verdadeiros problemas para afrontar eses pagamentos, dadas esas novas cuotas as que se enfrontan para facer frente ao pagamento das cuotas dos préstamos. Evidentemente, ante esa situación, ante esa tesitura de posible incumprimento das entidades financieras, dada esa revisión das cuotas bancarias, pois, que estrategias ou que accións
a cometer? Pois, dado que se temos unha taxa variable, se temos un préstamo a unha taxa variable que vai estar exposta aos diferentes vaivéns do mercado, pois mellor a estrategia sería tentar convertir en fixa para, de alguma maneira, aportar maior certidumbre os pagamentos das cuotas. Outra alternativa, ademais de tentar convertir en variable a fixa o noso tipo de interés no noso préstamo, é tentar alargar o prazo de amortización da nosa débeda, é dicir, ampliar o horizonte temporal da nosa débeda para tentar minorar os pagamentos mensuais. É dicir, que as nosas cuotas sexan inferiores independentemente de que teñamos o mesmo tipo de interés. É dicir, de alguma maneira, ou dar certidumbre ou tentar minorar eses pagamentos. Todo con unha finalidade última, que é asegurar o reembolso da débeda a raíz desas novas condicións, digamos, a raíz desa estructuración de débeda que obedecerá a esa serie de modificacións e conseguir que non se produzca en ningún momento o impagamento das débedas. Para iso vanse ter que, de alguma maneira, reformular esas condicións do préstamo a través, por exemplo, dunha innovación, que sería modificar esas condicións dentro da propia entidade financeira onde se formalizou o préstamo. Pero pode darse o caso de que haxa empresas que teñan varios préstamos en diferentes entidades e, en base a esa circunstancia, teña que negociar con todas elas para tentar chegar a unha estructuración que faga factible o pagamento desas débedas. Nese caso, aparece o que chamamos o sindicado de crédito, que non é máis que o pool bancario que conforma a todas esas entidades que son prestamistas desta empresa, e de lugar pois, a un sindicado de crédito no que a empresa máis importante ou a que presente a porcentaxe de crédito máis relevante actúe como o banco axente coordinando o resto de entidades bancarias, chegando a posibilidade de que ese banco axente, en base a esa maior porcentaxe de crédito que ten con ese deudor, poida chegar a subrogarse, é dicir, centralizar en si mesmo toda a deuda do deudor, de alguma maneira, para levar a cabo esa estructuración dende unha única entidade que, polo xeral, debería ser o banco axente, é dicir, o banco que presentase unha maior porcentaxe do crédito do deudor. É verdade que a subrogación pode encarecer os costes, máis que nada porque tense que facer actas, facer todo tipo de documentación notarial, pero moitas veces as condicións que se poden acadar con esa subrogación, as condicións financeiras, son capaces de minimizar eses maiores costes operativos para levar a cabo esa subrogación e, de alguma maneira, centralizar nunha soa entidade pois o pagamento e as débedas bancarias, neste caso. Para iso, para levar a cabo, de feito, para levar a cabo ese proceso de estructuración financiera de estructuración bancaria, é preciso elaborar un plan de negocio do que se, de alguma maneira, do que se reflicte a viabilidade e solvencia da empresa, pois facendo unhas proxeccións reales e razonables en canto o plan de negocio previsto para os próximos anos, máis a unha predictibilidade das ventas coherente, uns períodos medios de cobro e pago tamén coherentes e que se poida mostrar tamén unha cartera de pedidos que reforce ese plan de negocio desa empresa que pretende estructurar esa débeda e, de alguma maneira, dar certidumbre, maior solvencia a esas entidades que están inmersas
nese proceso de estructuración bancaria, nese proceso de estructuración financiera. De feito, se as empresas ven viable ese plan de negocio que presenta esa empresa, ese deudor, que persigue esa estructuración bancaria, si ese plan de negocio se acompañase pois, dunha posible conversión de débeda en capital por parte dos acreedores, podería pois, reforzar ainda máis ese plan de negocio. Ademais da posible aportación de capital que puidesen acompañar os propios socios da empresa, dos deudores. Evidentemente, eso conlevaría reformular os vencimentos de débeda e tamén pois, establecer unhas tipoloxías en cuanto ás garantías e direitos a incorporar neses novos contratos que se dese lugar, que se producisen unha vez feita esa planexada e levada a cabo esa estructuración financiera, esa estructuración bancaria. Realmente, para levar todo este proceso de estructuración financiera, este proceso de estructuración bancaria, é preciso contar con un liderazgo respecto ao deudor, é dicir, que haxa unha dirección da empresa que sexa capaz de actuar con diligencia e con agilidade e con un método de traballo que haga viable pois, ese proceso de estructuración. De feito, vai ter que, desde un principio, ter esas reunións bilaterais e despois coa xente, persoal coa xente, que é o que poida liderar esa estructuración bancaria, pois esa dirección vai ter que lidiar con esas entidades financieras e vai ter que pôr en marcha ese proceso de estructuración para que chegue a pouco porto. E por iso é preciso actuar con diligencia, actuar con liderazgo e, sobre todo, ter un método de traballo para levar a cabo o proceso. Evidentemente, hai que ter identificado as cuestións de carácter financeiro que poidan mellorar ese fluxo efectivo e ese estado financeiro e esa situación financiera que nos ten levado a esa situación de dificultad que propició pois, que teñamos que levar a cabo ese proceso de estructuración financiera para poder acomodar eses pagamentos a nosa capacidade de fluxo de efectivo e poder, de alguna maneira, poder pagar as débedas dos nosos acreedores. Terá que levar consigo un sistema de xestión ou a millora de sistema de xestión que nos permita optimizar o proceso financiero, o económico financiero da nosa empresa para identificar esos problemas de liquidez e mellorar a solvencia da nosa empresa en base a esa elaboración de instrumentos de control que melloren pois, a xestión financiera do día a día da empresa e, polo tanto, optimice e millore os procesos de control que van a ser moi necesarios para optimizar a xestión e, polo tanto, será o fluxo efectivo necesario para facer fronte a esas obrigas financeiras que se parten nese proceso de estructuración financiera. A modo de conclusións, para cada unha estructuración vai ser necesario, como vos decía antes, ter unha actitude moi dinámica, moi efectiva, neste caso, no tocante ao liderazgo, a persoa que lidere dende o deudor todo ese proceso de estructuración e que teña que negociar coas entidades para chegar a un acordo que permita a continuidade da entidade deudora, da empresa, no tempo e que en ningún momento se produzca ningún tipo de incumprimento cos acreedores. De alguma maneira tamén chegar a un acordo onde tanto os acreedores como os deudores estean nunha posición cómoda
e que todas as partes pois sintan que con ese proceso de estructuración financiera todos, en certa maneira, pois melloran, o sea, todos ganan e non se produce pois o fatal desenlace do incumprimento. Evidentemente, para estruturar a débeda, vai ser preciso pois, aportar unha serie de garantías que pode ser desde unha concesión de financiación ponte, venta de activos dentro da estrutura económica da empresa que son prescindibles e que poden xerar un fluxo efectivo, un fluxo de caixa que permita pois, acometer esa estructuración con maiores garantías en base a esa venda de activos. E, bueno, tamén, pois, chegado o momento, pois, facer certas concesións desde as entidades financeiras en base a condonacións parciais para facer máis realista, pois, o pagamento da débeda. E, por suposto, o que comentábamos antes, capitalizacións de débeda que reforcen aínda máis o balance da empresa. E é importante involucrar a un terceiro e un terceiro, un experto, que de alguma maneira faga un análise, faga un informe que de alguma maneira elabore ese plan de negocio e poida saber con certa claridade a capacidade que ten a empresa para que vai ter a empresa para xerar fluxo de caixa e entón para obter esa financiación da cual se está demandando. Claro, todo isto, si ao final o deudor, a empresa que ten ese problema de pagamentos, o sea, ese problema financiero, e os acreedores acordan chegar a unha estructuración da débeda bancaria, o sea, da estructuración financiera. Claro, pode suceder que non se chegado o momento non acaden ese acordo, entre os deudores e os acreedores. Pois o escenario que lle queda ao deudor, o sea, a alternativa que lle queda ao deudor se os acreedores non ven viable a estructuración de débeda, pois porque consideran que non ten a solvencia suficiente para afrontar esa estructuración financiera, pois os deudores non lle vai quedar outra alternativa que explorar escenarios de carácter xa xurídico onde vean as posibles opcións para solventar cos seus deudores, cos seus acreedores, pois esas débedas que teñen pendente e que dadas as circunstancias van a incumplir os pagamentos pactados neses préstamos que teñen contratados. Claro, xa leva a empresa a explorar a lei concursal e tamén a lei de segunda oportunidade, que bueno, dadas as circunstancias, pois, lamentablemente, moitas empresas, moitos autónomos van ter que explorar esa opción se os acreedores financeiros non acceden a esa estructuración bancaria e non acceden a acomodar eses pagamentos aos seus deudores, pois porque non vexan claro pois esa estructuración bancaria. Bueno, un pouco para rematar, o que dicimos sempre, os problemas financeiros das empresas veñen basicamente por a falta de liquidez que elas teñen. Non tanto por se presenta un balance dunha maneira ou de outra, sino os problemas de liquidez que poidan chegar a ter, pois dado a súa dinámica do negocio, pois porque teño un período medio de maduración demasiado grande para que son as súas capacidades financeiras e, polo tanto, pois acaben con esa falta de liquidez. Ou tamén porque non sexa o suficientemente rentable como para facer fronte a esos pagamentos tal como os ten plantexados. Entón, os problemas financeiros de calquera empresa obedecen basicamente a problemas de liquidez, a unha falta de liquidez que lles obliga pois a tentar renegociar con os seus acreedores financeiros pois
esas obrigas que ten asumido con estas. Bueno, pola miña parte, isto sería todo, esta sería a presentación relativo a minimizar o impacto do Euribor e como plantexar que alternativas tomar para cometer esa estructuración financiera bancaria no caso de que fose necesario, dado ese novo contexto financeiro o que nos enfrontamos nestes momentos. Bueno, con isto pois acabo. Non sei, Mara, se me queres comentar algo. Moi ben, Rubén, moitísimas grazas pola participación neste webinar de IGAPE Responde. Mentres animamos aos asistentes a que fagan as preguntas a través do chat de preguntas e respostas, recordamos que nas próximas horas terán a súa disposición na nosa canle de YouTube a grabación do webinario. Imos a por as ligazóns de acceso a través do chat e tamén poden acceder á grabación a través da nosa páxina. Moi ben, Rubén, pois estánnos chegando algunhas preguntas, así que vou a ir trasladándochas para que poidas ir dando respostas. Pregúntannos unha pregunta algo subxectiva. Fai unhas semanas vimos unha sentencia de cláusulas abusivas tanto en apertura e cierre da deuda. Sabemos algo disto e, por outro lado, cales son os puntos principais que teñen en conta os bancos para conseguir mellor oferta de deudas? Respecto ao primeiro, sí, parece que o Tribunal Superior de Xustiza da Unión Europea deu invalidou as cláusulas esas que comentaches, que aquí no Tribunal Supremo, aquí en España, non as daban como inválidas. Por lo tanto, o que se presupón é que esa resolución do Tribunal Superior de Xustiza da Unión Europea vai ter que revertirse nos diferentes Estados membros. É dicir, e o feito desa resolución vai provocar que sexa efectivo o resto de Estados membros. Sí, vai poder ter efectos e os préstamos que se formalizasen con esas cláusulas, os deudores, os que formalizaron os préstamos, poderán recibir os importes correspondentes a esas cláusulas, dado que foi invalidado por o Tribunal Superior de Xustiza da Unión Europea. E en canto a segunda, podes máis repetir, Mara? Sí, claro, sen problema. Cales son os puntos principais que teñen en conta os bancos para conseguir mellor oferta de deudas? Que condicionamentos teñen os bancos para a ver, o que os bancos queren para conceder préstamos, para conceder créditos, os bancos queren que a empresa este nunha situación saneada e, sobre todo, teña unha perspectiva de negocio clara e a súa capacidade de fluxo efectivo sea boa. É dicir, evidentemente que o negocio sexa rentable e viable a medio longo prazo. É verdade que moitas veces solicitan garantías e diferentes garantías e dereitos que de alguma maneira reforcen a concesión dese préstamo. Neste caso, a reestructuración bancaria se xa existisen eses préstamos. Pero, basicamente, o que les procuran é ver un negocio viable a medio e longo plazo que, ainda que teña un problema de tesorería que obedeza non tanto a unha cuestión económica do negocio, sino, por exemplo, isto que acabamos de comentar nesta presentación, unha circunstancia excepcional como está sendo o crecemento exponencial de Euribor, provoca unha suba das cuotas de unha maneira un tanto inusual, non inusual, bastante abultada e que pode desaxustar as tesorerías das empresas. É unha cuestión un tanto especial. O que os bancos procuran é traballar con empresas que poidan evidenciar, que poidan mostrar unha solvencia económica, unha viabilidade económica a medio e longo prazo, máis ou menos claras. Bueno, e algunhas veces, o que vos dicía, o acompañan coa solicitud de garantías. Pero, bueno, o máis importante é que vexan que a empresa é viable, que está xestionada dunha maneira profesional. Canto máis
canto maior profesionalidade vexan na xestión das empresas, mellor tamén. Moi ben, grazas, Rubén. Recordamos de todos os xeitos que para algunha cuestión moi concreta ou algunha cuestión que lle xorda aos asistentes a posteriori, recordamos que na páxina web de responde.igape.es atoparán as canles para contactar con nós por correo electrónico, por teléfono, no chat ou, bueno, nas redes, non? Tamén teñen disponible o formulario de contacto para solicitar o asesoramento que non ten custe. Trasladamos outra pregunta que nos chega, Rubén. Bos días, na túa experiencia, quen responde mellor a unha reestructuración da débeda, o teu banco ou un banco novo co que non traballas e quere gañar un cliente? Bueno, é unha pregunta, sí, non é tanto de contestalo. Como dicimos en Galicia, depende. Que é a resposta máis coherente, depende. Se o teu historial crediticio coa tua entidade é bo, por que non vas poder modificar as condicións, as actuais condicións do préstamo? Se tes un historial crediticio bo e eles, en base ao historial crediticio, consideran que és un bo pagador, non tería por que haber problema. É verdade que, ao mellor, hai entidades que teñen un exceso de crédito ou sinten que teñen un exceso de risco de crédito que, ao mellor, non se anima esa estructuración, pero o lóxico é que se tes un bo historial crediticio coa tua entidade ou entidades financieras, non vexo complicado, non o vexo extraño que fagas esa innovación, esa modificación das condicións financieras. Tamén é posible que por circunstancias, o teu banco xa non se sinta cómodo coa empresa como cliente, ou a empresa xa non se sinte cómodo como cliente coa cantidad financiera, e ao mellor así a solución é modificar ese préstamo, o sea, trasladar ese préstamo a outra entidade, é dicir, facer unha subrogación do préstamo. Claro, eso vai depender de cal sexa o historial crediticio, o sea, a relación que teña ese deudor coa entidade financeira ou entidades, e, polo tanto, que propicie, pois, trasladar ese risco de crédito a outra entidade. Vai depender un pouco de como esa relación comercial, como evoluiu esa relación entre o deudor e o creador financiero. Moi ben, Rubén, moitísimas grazas. Pois parece que xa demos resposta a todas as preguntas que nos foron chegando e nada, repítome outra vez en que na páxina web de responde.igape.es teñen todas as canles disponibles sen custe as que poden trasladarnos calqueira consulta. Así que sen máis dilacións, Rubén, imos a dar por rematado o webinar de hoxe. Lembren que nas próximas horas terán a súa disposición a nosa canle de YouTube que incluíamos a ligazón anteriormente no chat. Tenemos disponible a grabación do webinar. Así que, Rubén, moitísimas grazas e finalizamos o webinario. Gracias a todos os asistentes. Un saúdo e bo día. Bo día, un saúdo.